O Partido Popular está canso de que a cidade se converta nun botellódromo descontrolado durante a celebración das peñas. É por iso que piden ao goberno municipal un dispositivo especial sanitario de limpeza similar ao que se desenvolve noutras festas como a Feira Franca. Os populares exixen tamén ao Concello que recapacite e que solucione todos os problemas que esta celebración xera aos veciños, aos turistas e aos hostaleiros. Esto es el resultado de la falta de un dispositivo especial de limpieza, de un dispositivo especial sanitario. Esto no se puede consentir. Esto no lo queremos para nuestra ciudad ni para nuestros vecinos. Esto no es bueno para Pontevedra, no es bueno para nadie y tenemos que sentarnos, cambiarlo y ordenarlo. Segundo os datos proporcionados polo Partido Popular, as ambulancias do 061 atenderon esta fin de semana 19 intoxicacións etílicas, oito delas a menores de idade, unha situación que para os populares é consecuencia da indiferenza que mostra o Concello. 8 menores atendidos por intoxicaciones etílicas y 2 de esos menores de 14 años. ¿Qué es esto? ¿Qué concello? ¿Qué ayuntamiento fomenta y tolera el consumo de alcohol por menores? 14 años. A concelleira de Festas, Carme da Silva, asegurou onte que o Concello estudiaría a posibilidade de instalar urinarios durante as festas, unha decisión que foi recibida así entre os populares. El BNG dice que lo estudiará a buenas horas. Invito a Da Silva a darse una vuelta por la zona vieja y ver cómo buen número de los asistentes lo que tienen que hacer es orinar en la calle. Esto no es la imagen que nosotros queremos trasladar de Pontevedra. El olor es insoportable y la imagen es indebida y del todo inadecuada. No queremos esto para nuestra ciudad. O Partido Popular non entende a posición do goberno municipal en relación con estas festas, sobre todo no que ten que ver co consumo de alcohol en menores, un problema que segundo os populares se podería solucionar coa instalación de barras.